veñemos falar sobre o cine. O cine ten un gran sinónimo, banco. O cal ten outro gran sinónimo, roubo. Porque o cine só che quita diñeiro, aínda que polo menos dache cousas a cambio. Como o gusto de poder ir camiñando polo chan e pisalo e que os pés se queden pegados e non podas despegalos. E que teñes que quitar o zapato hasta poder salir. Logo tamén podes sentarte nunha butaca incómoda e mirar 400 anuncios sen poder coller un mando e cambiar de cadea, porque non podes. Claro, e ti, mentras esos anuncios, vas dicir: teño fame, abúrrome, aínda me queda un pouquiño de diñeiro, vou comprar algo. Saes, entras mentras te cegas e dices: quero palomitas. E o dependente vai che responder: o que? É que non te entendí. Como non che iba a entender se estaba pasmando para a moza que camiña polo chan? Claro, ti repítese: quero palomitas. Collas da vasoira e daches. E ti dicindo: por que gastarei o meu diñeiro nisto? Porque baste. E bueno, a película aínda non empezou. Os anuncios continúan. Claro, deixando os gastos e logo entramos nas estafas da película en xeral. Porque ti vas aí para ver unha película de medo e sempre o mismo. Que se que non entres na porta, non entres, vas morrer porque non me farás caso. Logo, as comedias románticas. Ai, que bonita, pero por que casas con ese? Ese é un estafador. Por que fas iso? As de comedia en xeral. Mesma, porque sempre son os mesmos chistes. Nas comedias sempre teñen que usar as mesmas palabras, non teñen imaginación. Logo, nos dramas, e nas películas tristes. Que sí, que ti aí vas ir para chorar e xa levas un paquete de Kleenex por si escaso. Pero ao final o paquete de Kleenex vai usar para escupir as palomitas, porque non se vai facer chorar nin de roubo. E bueno, hasta aquí o meu monólogo, aínda que non é ata aquí. Porque do cine ainda quedan moitas cousas máis que dicir. Por exemplo, que ti vas a sentar nunha sala na que estás rodeada de xente extraña coa que non podes facer máis que outra cousa. E bueno, agora mesmo non se me ocorren outras cousas, así que ata aquí o meu monólogo. E por favor, non volvades ir ao cine porque eu creo que é unha estafa demasiado monumental. Adeus.